A sanidade pública de Galiza está nunha situación de deterioro generalizado, na que a atención primaria está sendo unha das principais damnificadas polas nefastas políticas do Partido Popular. O Centro de Saúde e PAC de Tui responde a esta situación. A política dos Sergas de non sustitución do persoal, nin nos seus permisos, nin vacacións, está a ter como consecuencia a reducción de servizos e unha sobrecarga asistencial importante. Dende o BNG facemos un chamamento a todas as veciñas e veciños para que participedes na campaña de recollida de sinaturas na que exiximos que se substitúan os profesionais correspondentes, así como a solución do conxunto das deficiencias do novo Centro de Saúde PAC de Tui. Agardámoste este xoves diante do Centro de Saúde. Ven defender con nós a sanidade pública galega.